Esta é a Casa das Ciencias na Coruña, un museo científico que ten un lema curioso. O importante non son as respostas, senón as preguntas que un se faga. Ao longo da historia, houbo moitas persoas que se fixeron preguntas claves para intentar entender mellor o mundo que nos rodea e o cosmos. Neste capítulo, imos falar de 3 científicos galegos. Coñeceremos a un home que nos situou no mapa con exactitude, a outro que creou unha variedade nova de millo e a un terceiro que aprendeu a contar as estrelas. Os 3 empezaron preguntándose o porqué das cousas. Antes da chamada Revolución Científica, se un quería saber algo do mundo, tiña que preguntarlle á Igrexa. E as respostas non se podían someter á análise da razón. Crelas era cuestión de fe, baixo pena de excomuñón. Pero chegaron Copérnico e Galileo e a Terra pasou de ser o centro do universo a se converter nun corpo celeste máis entre centos de milleiros. E despois, Newton entendeu as leis universais da física. Pero houbo moitos máis que seguiron o principio que formulou Aristóteles hai 2500 anos. Saber é coñecer a causa das cousas. En Galicia, o desenvolvemento da ciencia foi tardío, igual co desenvolvemento económico. Normalmente, ambas as dúas cousas van parellas, e iso sabíano ben os ilustrados. No século XVIII, en Francia, naceu a Ilustración, un movemento caracterizado pola confianza do home na súa razón para resolver todos os problemas que a vida presentaba. En Galicia tamén houve ilustrados que destacaron como científicos, tales como o xeógrafo e naturalista Xosé Cornides Saavedra. Outros ilustrados galegos foron o padre Feijó e o coengo da Catedral de Santiago Pedro Antonio Sánchez. Eles inspiraron a homes como Domingo Fontán. Fontán foi un auténtico herdeiro da Ilustración, un erudito preocupado pola mellora das condicións de vida dos seus coetáneos. Foi deputado liberal, matemático, profesor aquí na Universidade de Santiago, investigador e moitas outras cousas. Pero pasou á historia por un proxecto moi ambicioso. Fixo o primeiro mapa científico de Galicia, que era tamén o primeiro que se facía destas características en España. Domingo Fontán sobe pola escaleira da Torre do Reloxo da Catedral de Santiago, disposto a acabar o traballo que comezou hai xa varias noites. O que tiña que facer Fontán era determinar en que punto exacto da Terra estaba situada esta Torre do Reloxo da Catedral de Santiago. E para iso, botou varias noites observando os astros coa axuda dos seus instrumentos de medición, como a este sextante. Fontán necesitaba coñecer a posición exacta da Torre do Reloxo na esfera terrestre para ter un punto de partida seguro que lle permitise situar correctamente todos os elementos que aparecerían no seu mapa. E esta torre foi o punto de apoio desde o que Fontán comezou a mover o seu universo de ángulos, rectas e curvas. Estaba poñendo en práctica un método cartográfico que tiña moi pouco que ver cos empregados anteriormente. Na antigüidade, o cosmógrafo grego Claudio Ptolomeo representaba Galicia como o final do mundo coñecido. Ata o século XVI non houbo mapas que representasen illadamente o noso territorio. Marcou época o elaborado polo dominico ourensán Frei Hernando de Ojea, publicado en 1603 en Amberes. Este mapa, no que o país aparecía levemente inclinado cara ao mar e non todos os ríos tiñan o seu curso actual, foi corrixido e reproducido en múltiples ocasións ata o século XVIII. Nese século, avánzase nas técnicas e destaca o mapa do madrileño Tomás López, que baseou a súa recollida de datos nunha amplia enquisa. A partir das respostas, debuxou o seu mapa coas que daquela eran as 7 provincias do reino. Pero todas aquelas representacións cartográficas fixéronse sen medidas reais e sen percorrer o territorio. Fontán, sen embargo, para facer o seu mapa, viaxou por toda Galicia durante anos. Esa andaina comezou aquí, no lugar de Formarís, na estrada que une Santiago coa Coruña. Domingo Fontán, o topógrafo Domingo Lareo e o seu axudante están rematando a súa xornada de traballo que consistiu en medir a distancia que hai entre a aldea de Formarís e a Lomba de Busaco, os 2 puntos no concello de Santiago. Elixiron estes puntos porque están situados nunha zona de chaira. Para realizar a medición levan un instrumental específico,
uns listóns de madeira de pinabete vernizados, unha madeira moi resistente que nin hincha nin encolle e que dificilmente torce. Isto é importante para realizar a medición do xeito máis exacto posible. Fontán e os seus axudantes estenden os listóns en liña recta e en posición horizontal, unha tarefa lenta e de precisión. Sumadas todas as medicións, Fontán e os seus axudantes determinan que a recta entre Formarís e Busaco mide 2.291 metros. Ata daquela, as distancias medíanse en varas, pero Fontán, no seu afán racionalista e modernizador, introduciu o sistema métrico que tiña como unidade o metro. Este é un metro, e esta unha vara que ten entre 83 e 86 centímetros. O metro comezou a utilizarse en Francia en 1799, pero en España non foi unha medida oficial ata 1849, 30 anos despois de que Fontán o empregase. O que mediu Fontán entre Formarís e Busaco foi a base do triángulo que resultou de unir estes dous puntos co Alto de San Marcos, en Santiago. A partir dese triángulo primixenio, situado en longitude e en latitude, foi cubrindo toda Galicia cunha rede de triángulos. Domingo Fontán utilizou a triangulación como método para calcular a distancia entre diferentes puntos ou vértices dos seus triángulos. Así, mediu todo o territorio de Galicia. A triangulación era un método matemático que xa se estaba empregando en outras partes de Europa. Os vértices destes triángulos son coñecidos como vértices xeodésicos. Domingo Fontán foi o primeiro en construir unha rede xeodésica por todos os picos e curutos de Galicia. E a pregunta lóxica sería, como calculaban a distancia entre dous picos ou vértices xeodésicos? Pois medindo os ángulos do triángulo que formaban entre sí tres vértices. E para iso valíanse dun instrumento moi moderno daquela e que sería o antecesor do que hoxe utilizan os topógrafos nas medicións dos trazados das estradas. Falamos do teodolito. Este é o teodolito que Domingo Fontán trouxo de París e que utilizou para localizar os distintos puntos que aparecen no seu mapa. Pero, ademais do instrumental e dos sistemas de cálculo máis avanzados, o método de Fontán requería dun extraordinario traballo de campo. Botou 16 anos percorrendo as montañas, as chairas e os vales de Galicia. Domingo Fontán e os seus axudantes van comezar o seu traballo no cumio do Pico Sagro, o monte máis alto da comarca de Santiago, e tamén un dos que permite unha maior visibilidade. Domingo Fontán quere medir a distancia do Pico Sagro ao Pedroso a través do sistema de triangulación. Está prácticamente comenzando o traballo de campo, pero aínda pasarán anos ata que acaben o seu labor. Primeiro, van ter que subir a picos, outeiros e castros por todo o territorio do país, porque a orografía tan quebrada de Galicia obrigounos a multiplicar o número de medicións e triangulacións. En total, teñen previsto ascender a máis de 2.000 puntos de certa altitude para realizar as medicións. Este cilindro de cemento marca o vértice xeodésico situado aquí, no Pico Sagro, no concello de Boqueixón, moi preto de Santiago. Tamén nos sinala a altitude do monte, 533 metros. Para medir a altitude dos vértices, Domingo Fontán utilizou o teodolito, pero tamén empregou outro instrumento que necesitaba certa colaboración, o barómetro. Domingo Fontán comproba que son as 12 en punto do mediodía. Sabe que é a hora precisa para realizar a medición da presión co seu barómetro. A presión cambia coa altura. A maior altura, menor é a presión, pero para coñecer a altura do monte requírese que outra persoa mida nese mesmo momento a presión a nivel do mar. E aí é onde entra en xogo o irmán de Domingo Fontán, Andrés, abogado e veciño de Noia. Á mesma hora, á beira do mar, anota a presión e a temperatura. Con eses datos e os seus posteriores cálculos e correccións, Domingo Fontán determinaba as alturas dos montes. Fontán sabía que unhas boas estradas eran básicas para o desenvolvemento do país e tamén sabía que para construílas había que coñecer ben o territorio e cartografalo.
Domingo Fontán cría no progreso, por iso botou tantos anos realizando un traballo de campo pero que só contou coa axuda de algúns colaboradores leais. Os cadernos de campo que Fontán escribía case diariamente perdéronse, pero en escritos posteriores deixou constancia do escaso apoio gobernamental e do duro que foi o seu traballo. Ademais, veuse privado de algúns dos seus colaboradores. Vivían na época do absolutismo de Fernando VII e moitas persoas con ideas liberais sufrían persecución. Todos eses obstáculos non lle impediron a finalización da súa obra. Fontán, armado coa súa pluma, consegue por fin debuxar o mapa cos datos obtidos tras anos de traballo de campo. Crea unha táboa de 35 signos convencionais que explican o mapa. Aparecen identificadas as capitais de provincia, as cabeceiras de partido xudicial, os concellos, monumentos, camiños, pontes, estradas, e tamén aparecen as comarcas, e por vez primeira a división de Galicia nas 4 provincias actuais, establecida definitivamente en 1833, e que viña a reemplazar a antiga división en 7 provincias do Reino de Galicia. No mapa de Fontán tamén aparece unha curiosidade que non está en ningún outro mapa. Aparece o lugar de Porta do Conde en Pontevedra, identificado como a patria do autor. Claro que o tamaño do mapa permitiulle facer ese tipo de anotacións sen que se notase. Este é un mapa estándar de Galicia, e este é o mapa de Fontán. En metros, este mide 1 por 1 e este 2,15 por 2,34. Un tamaño que fixo que Fontán tivese que leválo a París para imprimilo. O mapa de Fontán espertou a admiración de toda a xeración nós. De feito, Otero Pedraio dixo que, ao debuxar o mapa, Fontán pintara por vez primeira o rostro de Galicia. Hoxe os mapas realízanse utilizando as imaxes de satélite e a informática. Pouco que ver coa metodoloxía que utilizou Fontán. Hoxe, a Terra mídese desde o ceo. A nosa seguinte historia é a dun home que tratou de medir o ceo desde a Terra. Ramón María Aller é un mozo lalinés de 15 anos. Rematou o bacharelato con moi boas notas e acaba de ingresar no seminario de Lugo. Hoxe está na súa casa familiar en Lalín, dedicando o seu tempo ao que máis lle gusta, a ciencia. Nesta afección sempre contou co apoio da súa avoa, Camila Ulloa. Ela séntese orgullosa polas boas notas e pola conducta exemplar do seu neto. Por iso, ten un regalo para el. Un regalo que o rapaz agardaba desde hai tempo e que vai marcar o seu futuro. Trátase dun anteollo de 67 milímetros de abertura, ou sexa, un pequeno telescopio para mirar o ceo e para estudar as estrelas. As estrelas que tanto chaman a atención de Ramón María Aller desde que era moi pequeno. Con aquel anteollo, este home iniciou unha carreira científica singular, marcada, como no caso de Fontán, pola escaseza de medios. Pero todas as dificultades supliunas, con moita dedicación e esforzo. Ramón María é sacerdote e un home moi querido na vila. Todos o teñen por unha persoa boa e humilde, xa que renunciou a calquera cargo ou retribución na igrexa. E tamén o consideran un home sabio. Aller non esqueceu a súa vocación científica. Segue como cando era neno, esperando a que chegue a noite para mirar as estrelas. Unha vez licenciado en Ciencias Exactas e grazas aos cartos da familia e ao seu empeño, conseguiu construir no patio da súa casa un observatorio astronómico. A cúpula foi deseño do propio Aller e alí garda todo o instrumental que foi recompilando cos anos. No ano 1932, os arquivos do Seminario de Estudos Galegos publican o programa de estudos do Observatorio de Lalín. O programa persegue 3 obxectivos: as medidas das estrelas dobres, o exame de superficies planetarias e a observación de cometas e estrelas fugaces. Un traballo inxente realizado con escasos medios e que fascinou a toda a sociedade astronómica europea. Neste pequeno observatorio de Lalín, hoxe case sepultado por esa modernez arquitectónica, Aller foi o primeiro en calcular a órbita dunha estrela dobre en España. Para iso tuvo que superar o illamento e a falta de comunicación con outros astrónomos.
Hoxe, na era do teléfono móvil e de internet, iso é difícil de entender, pero ayer, que falaba varios idiomas, só contaba co correo para comunicarse con outros colegas de profesión. Ayer leva días agardando carta do seu colega Paul Weiss, astrónomo do Observatorio de París, a quen lle escribe frecuentemente. Comproba con satisfacción que a misiva é do francés. Este, por fin, envíalle os datos que lle pedira ayer. Datos referidos á estrela dobre O Sigma 77, observada tamén polo potente telescopio de París. Con estes datos e cos obtidos das súas constantes e minuciosas observacións, ayer cree que está xa capacitado para calcular a órbita do astro estudado. Ayer foi un pioneiro, porque en Galicia non había tradición astronómica e ademais estaba moi afastada dos grandes centros de observación, como París ou Berlín. El foi o indutor do estudo das estrelas dobres en España. Pero, que son as estrelas dobres? E por que son tan importantes na astronomía? Estrelas dobres ou binarias son unha parella de estrelas que se manteñen atraídas constantemente pola forza da gravitación de cada unha delas e que xiran en torno a un centro común. A través dos telescopios pódese observar e calcular as órbitas destes astros. Calculando as órbitas, lógrase determinar a masa das estrelas. E isto é moi importante para os astrónomos, porque con eses datos poden predecir a evolución das estrelas. Por exemplo, poden predecir cando van morrer. Este libro recolle as publicacións científicas de Ramón María Ayer. No ano 1935, a revista alemá Astronomische Nachrichten publicaba este traballo titulado Órbita da estrela dobre O Sigma 77. O éxito científico de Ayer foi moi importante, pero ese éxito só lle serviu para tomar folgos e seguir traballando, aínda que para iso tivo que deixar a súa vila. Ayer debe abandonar Lalín para iniciar unha nova etapa vital e profesional. O seu destino é a Universidade de Santiago, onde vai compaxinar o seu labor investigador no ámbito da astronomía coa docencia. Vai impartir clase de análise matemática e de xeometría analítica. Pero a verdadeira razón da chegada de Ramón Ayer a Santiago foi esta. O Observatorio da Universidade construído en 1943 e que hoxe leva o seu nome. A construción deste observatorio fora unha das promesas que a Universidade lle fixera a Ramón Ayer. E outra das promesas era a compra dun refractor de polo menos 30 centímetros de abertura. Pero foi unha promesa que non chegou a ver cumprida. A pesar de carecer de apoios e de medios técnicos, descubriu a órbita doutras 3 estrelas dobres. O apoio que Ramón Ayer non atopou nas institucións déronlle os seus alumnos. Mestre querido e admirado, foi mentor dos homes que hoxe en día encabezan a investigación astronómica en España. A súa foi unha vida dedicada á ciencia. Ata os 86 anos traballou cada día no observatorio. Só a enfermidade puido con el. No ano 1964 regresaba a Lalín, onde morrería en 1966. O legado do seu traballo é impresionante. Publicou máis de 80 artigos por toda Europa, ademais de 4 libros. 2 deles, a Introdución á Astronomía e a Astronomía a simple vista, seguen sendo hoxe manuais de referencia na divulgación científica. A importancia de Ramón María Ayer é tal que os seus colegas lle puxeron o seu nome a un cráter lunar. Recapitulemos. Na primeira historia de hoxe falamos dun home que situou a Galicia no mapa con exactitude. A segunda ensinounos a entender algunhas leis do universo. E na terceira historia imos falar dun home que, despois de estudar as leis da xenética, foi o primeiro en facer isto que hoxe se segue facendo en Galicia para mellorar o rendemento do millo. Cruz Gallastegui é enxeñeiro agrónomo. Hai 2 días chegaba en barco á Coruña procedente de América e agora regresa en tren á súa casa natal en Vergara, no País Vasco. Ademais da súa equipaxe, consigo trae algúns libros, a maioría de bioloxía, de agricultura e de xenética. Ven de Connecticut, onde pasou os últimos 2 anos estudando nunha importante escola de agricultura experimental. Alí tivo como mestres os máis destacados xenetistas agrarios da época.
Un deles, Donald Jones, lograba obter os primeiros dobres híbridos de millo do mundo. Gallástegui quere poñer en práctica todo o que aprendeu nos Estados Unidos. A súa intención é facelo na súa terra, o País Vasco, pero aínda non sabe que o azar lle vai cambiar os seus plans. Porque en Monforte sobe o tren Xoán López Suárez, o médico do Sabiñao, e ademais vello amigo de Gallástegui. El foi precisamente quen o animara a estudar xenética nos Estados Unidos. Xoán López vai encamiñar de novo o futuro do seu amigo. No mesmo tren, convence a Gallástegui para que, en vez de regresar a Vergara, siga con el ata Madrid. Alí, Xoán ten contactos e asegúralle que hai posibilidades para crear un centro de investigación agrario en Galicia. O certo é que en Madrid Xoán López, Xan de Forcados e Cruz Gallástegui conseguiron os apoios institucionais que necesitaban para crear o que se chamou Misión Biolóxica de Galicia. Dese xeito, nacía un proxecto científico fundamental para a historia do noso país. Como todos os días, Cruz Gallástegui observa atentamente a evolución das plantas de millo sementadas na horta da Misión Biolóxica. Estálle explicando ao seu axudante Manuel como se deben colocar ben as bolsas, tanto nas mazarocas como na flor das plantas. Esa operación é crucial para que o proceso de autofecundación do millo teña éxito. O que fixo Gallástegui foi aplicar os coñecementos que traía dos Estados Unidos sobre mellora xenética do millo. Nunha pequena horta de media hectárea conseguiu o primeiro dobre híbrido sementado en Europa. Pero, como o logrou? E que significou para a agricultura? O primeiro que fixo Gallástegui foi seleccionar distintas variedades de millo e realizar con elas autofecundacións sucesivas. É dicir, o pole da flor que se recollera nunha bolsa vertíase manualmente sobre o pelo da espiga que quedaba así fecundada. Para evitar que outro pole chegara a fecundar a mazaroca, esta illábase cunha bolsa de papel. Por autofecundacións sucesivas obtíñanse liñas puras. Despois, cruzando os exemplares de liñas puras, obtéñense os híbridos. A obtención dun dobre híbrido require a combinación de 4 liñas puras. Todas estas son variedades de millo que xa se cultivaban en Galicia antes de que Gallástegui volvese de América. E estas son dúas das variedades de millo híbrido que conseguiu o protagonista da nosa historia. Antes, esporádicamente, podíase lograr que algunha destas mazarocas tivese o tamaño das de Gallástegui. Pero o que non estaba asegurado era que desta semente saísen espigas desta calidade, cousa que si aseguraba o millo híbrido. Nos anos 20 do século pasado, o millo era un cultivo primordial en Galicia. Colleitábanse máis de 300.000 toneladas ao ano, pero non chegaba para cubrir a demanda e había que importar. O rendemento do cultivo era pobre, menos de 2.000 kilos por hectárea. Gallástegui sabía que se podía dobrar ou case triplicar esa produción se se utilizaban os híbridos como semente. A horta onde Gallástegui plantara os primeiros híbridos de millo estaba aquí, nos xardíns do que hoxe é o Parlamento de Galicia. Daquela este edificio albergaba a Escola de Veterinaria e aquí estaban tamén os locais da Misión Biolóxica que dirixía Gallástegui. Pero en 1927 a misión quedaba sen instalacións porque este edificio se converteu nun cuartel. Iniciábase outra etapa para Gallástegui. Cruz Gallástegui está instalado xa en Salcedo, no Pazo Gandarón, cedido pola Deputación de Pontevedra como nova sede da Misión Biolóxica. Está máis entusiasmado ca nunca polo éxito do proxecto que dirixe. O ano anterior repartira gratis 2.000 kilos de millo amarelo dobre híbrido entre 400 labregos. Pero este ano, malia non ser xa gratuito, a demanda excede os 25.000 kilos e a misión non pode producir tanta semente. É un grave problema, pero Gallástegui vai ter que atopar unha solución. Este é o primeiro número do boletín do Sindicato de Produtores de Sementes con data de febreiro de 1933. Gallástegui axudou a crear este sindicato en 1930, un sindicato que estaba formado por labregos que colaboraban coa Misión Biolóxica na produción e distribución do millo híbrido. Cruz Gallástegui visita a leira de millo dun dos socios do sindicato.
Este labrego sementou Raíña Branca e Pepita Douro, dúas variedades de híbridos distribuídos pola misión biolóxica. Gallastegui quere darlle as indicacións precisas para que, cando chegue o momento, as autofecundacións se fagan do xeito adecuado. Felicita o labrego porque sementou o millo exactamente como lle mandara, deixando a distancia xusta para facilitar o seu crecemento. Dalle indicacións tamén sobre os fertilizantes que debe utilizar. De todo iso dependerá a colleita e o éxito da participación dos labregos no programa de mellora do millo. O sindicato foi algo máis ca un vendedor de sementes. Realizou un gran labor social e docente e traballou polo progreso do agro galego. A Guerra Civil truncou o proxecto, pero, curiosamente, no ano 54, a misión biolóxica cedía ya a FAO unha das liñas puras de millo obtidas por Gallastegui. Utilizouse con grande éxito en Francia. Con todo, na mesma década, en Galicia, tivemos que redescubrir as sementes híbridas de millo con marcas norteamericanas. Tras a Guerra Civil, a misión biolóxica foi a menos, pero Gallastegui continuou traballando nela e dirixíndoa ata case a súa morte en 1960. Ademais de investigar sobre o millo, tamén foi pioneiro na loita xenética contra a enfermidade da tinta do castiñeiro. Os seus cadernos de traballo gárdanse aquí no Pazo de Gandarón, nas aforas de Pontevedra, onde a misión biolóxica segue investigando para mellorar a agricultura. Cruz Gallastegui e a misión biolóxica formaron parte dunha época de renovación tecnolóxica moi importante no agro que se deu a principios do século XX. A este proceso contribuíron nomes como o do veterinario Rolf Codina, que en 1906 creaba en Lugo a Gran Clínica de Veterinaria, a primeira de España no seu xénero. Pero a renovación non foi só no agro. No primeiro terzo do século XX creábanse institucións como a Estación de Bioloxía Mariña de Marín, o Laboratorio Oceanográfico de Vigo ou o Seminario de Estudos Galegos, que constituíron unha auténtica comunidade científica en Galicia. Foi unha época de avances e de impulso na ciencia en xeral, unha ciencia e, sobre todo, uns científicos que pretendían aplicar os seus coñecementos ao progreso do país. Este Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo é herdeiro daquel afán de modernización científica aplicada ao progreso do país. Na actualidade aquí segues investigando para mellorar a produción de carne, de leite, de pastos e de cereais no agro galego. Aquí, na Facultade de Veterinaria de Lugo, traballa un dos grupos sobranceiros da investigación en Galicia. Investigan na xenética aplicada á acuicultura, en colaboración con empresas e outras universidades. Hoxe a ciencia é unha cuestión de Estado, e por iso os estados máis poderosos loitan por ter os mellores científicos do mundo, coa idea de asentar o seu futuro nunhas bases máis sólidas.